O vindeiro 3 de xuño celebraremos en Compostela a 12ª Asamblea Nacional de Esquerda Unida. Neste momento estamos inmersas nun proxecto aberto e democrático, no que a participación da afiliación e das e dos simpatizantes é fundamental para avanzarmos colectivamente. E como facelo? Pois é ben doado. Na nosa web atoparás os documentos para o debate, os estatutos o documento de elaboración colectiva, unha Esquerda Unida para a Unidade Popular e tamén o informe de xestión, todos a túa disposición para descargar. E podes pasar pola túa asamblea de base e recoller os documentos impresos. Podes participar no debate dos documentos e facer as achegas que consideres oportunas. Só tes que asistir á asamblea ou asambleas que se convoquen na túa localidade nas que se elixirá a delegación que o vindeiro 3 de xuño asistirá á Asamblea Nacional. Tamén, ata o 15 de maio, tes a opción de avalar vía online ou presencial as candidaturas que se presenten. Unha vez debatidos os documentos e avaladas as listas, abrirase o prazo de votación para que tanto a afiliación como as persoas simpatizantes poidades participar. Do mesmo xeito, tamén poderedes votar as candidaturas para os órganos de Esquerda Unida. A Coordinadora Nacional, máximo órgano de dirección entre asambleas, a Comisión de Arbitraxe e Garantías Democráticas e a Comisión de Control Financeiro. Estas votacións poderán ser vía tanto online como presencial. Ollo, para poder participar online deberás inscribirte dende a nosa páxina web na ferramenta Es la Hora e seguir os pasos que vai indicando. O prazo para a votación dos documentos vía online será do 27 ao 29 de maio. Tamén poderás participar votando documento en urna nas sedes que se habiliten para a ocasión. As votacións serán os días 30 e 31 de maio, nos horarios que se acorden en cada asamblea. Obxectivo: que todas teñamos voz nesta andaina e que Esquerda Unida siga a ser un proxecto popular e colectivo.